Vou vos contar a historia do oso dormiñón, que vive nun precioso bosque. O oso dormiñón encanta a natureza, por iso coida, limpa, vixía e ordena todo o bosque. Rega as plantas, cuida dos niños e os seis paxariños, mantén limpo o río e embelécase ao ver nadar os peixes. Cuida das árbores e de todos os animais que habitan nese bosque, sobre todo o coello, a serpe e o moucho. E encanta ir xogar coa súa niña. Por iso o oso dormiñón é moi feliz. O que non sabe o oso dormiñón é que, ademais de ser dormiñón, é somnámbulo. Escoitade atentamente o que vai acontecer. O oso dormiñón entra na súa cova e... Hola, siño. Que le dice a verte? O oso dormiñón colle o seu siño no colo. Vai preparar unha boa cunca de leite con galletas. Vin moi tarde porque estiven arranxando o bosque. Que galleta máis saborosa. Despois desta cea tan apetitosa, vouche ler un conto. Verás que conto tan divertido. Titúlase O bosque encantado. Había unha vez nun fermoso bosque como un oso. O oso dormiñón contalle ao siño unha divertida historia que ten como protagonista a Bolboreta Feiticeira. Chegou a hora de hibernar. Imos deitarnos na cama ata o comezo da primavera. O oso queda pronto profundamente dormido, mas... Mirade o que fai o oso dormiñón polas noites. Esmaga todo o bosque. O oso dormiñón esperta e ve a desfeita. Que é capaz de facer unha cousa tan mala? O oso dormiñón regresa a súa cova e... Tamén por callar na miña cova. Estou máis que farto. De súpeto, o oso dormiñón ten unha idea. Prepara unha trampollada no bosque, tapa e colga un axousere da pola para espertar co ruido. O oso dormiñón colle outra vez a postura e o sono. O oso dormiñón érguese no medio da noite, vai polo bosque adiante e antes de volver a facer das súas... ¡Cae na súa propia trampa! Que é isto? Que pasou? Onde me atopo? Fuches ti quen desbarataches o bosque unha e outra vez. Ti es somnámbulo e cando dormes faz unha chea de falcatruadas. Pero como non me decatei de que era eu que me estragaba o bosque? Porque sempre me has doado pensar que os demais teñen a culpa do que aconteza ao noso redor e nos nunca somos os culpables de nada. Escúsame por todas as trasnadas que fixen durante moito tempo. Non se repetirán. Grazas ao gran traballo da serpe coa serra, do moucho co martelo e do coello co lápiz, fixeron unha porta moi xeitosa, unha chave para que oso dormiñón e somnámbulo non faga máis falcatruadas no bosque. E colo!